Mira Maruxiña, cando ti casaches o día da boda, que tumbo levaches, que tumbo levaches, que tumbo levaches. Mira Maruxiña, cando ti casaches. Mira Maruxiña, cando ti casaches o día da boda, que tumbo levaches, que tumbo levaches, que tumbo levaches. Mira Maruxiña, cando ti casaches. E botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan, e botache o pirixeliño, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran. E botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan. Mira Maruxiña, non vayas a erva, porque ven o vento e toda a chaleva. Mira Maruxiña, non vayas, non vayas, porque ven o vento, levántate as saias. E botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan, e botache o pirixeliño, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran. E botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan. Mira Maruxiña, non vayas ao couto, que ali anda un burro, da cabalo doutro. Mira Maruxiña, non vayas, non vayas, cairá, eleva las vacas. E botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan, e botache o pirixeliño, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran. E botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan, e botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan, e botache o pirixeliño, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran, que o tiña sequiño do bran. E botache o tumbo loureiro, e fixeche a cama no chan. Imos dar comenzo a quinta conferencia deste 19 ciclo de xornadas de información sociosanitaria de Outes e as cuartas xornadas do Programa Universitario de Maiores en Outes, do cuarto ciclo da OSP, do ano 2024-2025. Antes de nada, apagamos os móviles, por favor, un modo avión, e ainda así xa veredes como son algúns. Agradecer, como sempre, ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, a USP, a Asociación Terra de Outes, a Disbismur, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago, que nos dá o visto bo para estas charlas, e, sobre todo, claro, a vos, como sempre, sabedes que sin vos todo isto non ten ningún sentido. Ben, temos hoxe a Adrián Dios Vicente, como sabedes e xo comentamos no ciclo anterior, porque xa estuvo dando unha conferencia sobre o tema de economía e saúde, que eu pensei que iba a ser un ladrillo, porque Dios mío, e que nos la fixo moi amena, moi didáctica, e esperamos que esta que nos vai a dar hoxe sea tamén didáctica, amena, e que saquemos conclusións importantes para ter unha mellor calidad de vida, que de eso se trata, e por eso facemos estas charlas. Sempre me gusta decir que a quinta deste ciclo, pero en este caso é a 157, desde que comenzamos esta aventura, pois hai alá 23, 24 anos,
colapsus, como digo sempre, desos 7 anos en que eu estuve en Tordoia. Decir que a conferencia era unha conferencia que facía falta, porque cando falamos de calquera enfermedade sempre nos din, bueno, e faga deporte, medidas higiénico-dietéticas e faga deporte. E claro, falar, pois, o fala calquera, facelo xa máis complicado. Sabemos todos que sí, que o deporte sempre estamos mellor, pero o deporte a veces o facemos por rachas, a veces o facemos o bruto, sin justificación ninguna. A veces o deporte que facemos non vale, porque non é para o que necesita a xente, o que necesita, sobre todo a xente maior, que de que queremos falar basicamente sempre cando falamos de todas estas enfermedades habitualmente, aínda que en este ciclo tiñamos unha idea un pouco diferente, porque falábamos de patologías moi prevalentes, como era diabetes, hipertensión, enfermedades inflamatorias intestinais, etc., pero queríamos que esta conferencia pues, fora do que falamos sempre, porque ao final en calquera enfermedade o deporte sempre é bo, sempre que sepamos adaptar o deporte á enfermedade que temos e á edade que temos, pero claro, eu acabo este ciclo ca clausura como envellecemento saudable. Pues queríamos dar ese toque de optimismo, non pensar sempre en enfermedades, e, bueno, máis que nada é para a prevención desas enfermedades, pero as enfermedades están aí. Non me enrollo máis, volvendo a repetir o tema dos móviles, porque é bastante molesto estar aquí ou estar aí abaixo, estar escoitando o móvil, e agradecervos de novo a todas e a todas, e agradecer a Adrián non o presento máis, porque, bueno, xa sabedes todos que é o meu fillo, que vou a decir dele, entonces as presentacións en este caso sobran. Decir que se sinte de Outes, que creo que non o dixen a última vez, e tanto é así que o seu libro, non lo explicará el despois, sigue sendo Outes, nos seus enlaces e nas súas historias de internet Outes, e a ele Santiago, e me consta, e todos os seus amigos dunha zona ou de outra te chaman Outes, non te chaman Adrián, nin Dios, nin Dios Vicente, non, te chaman Outes. Leva o pobo con moito orgullo, igual que fago eu, levamos o pobo con moito orgullo, da que sexamos de Santiago, pero bueno, eu polo traballo aquí xa durante de 38 anos que levo aquí, que farán febreiro, fixo en febreiro 38 anos, e Adrián estuvo aquí, pues bueno, naceu en Santiago evidentemente, pero sí que estuvo aquí hasta os 7 anos, e despois, pues bueno, tuvo conexión con Outes moi frecuentemente. Ben, sin máis, deixarvos con esta conferencia, decir sí, que é o presidente da Agrupación Deportiva de Baloncesto Fontiñas, por eso está aquí hoxe, porque desto controla, aparte de ser xogador, de ser adestrador, profesor doctor na Facultade de Ciencias Económicas e Empresariales da USC. Ben, sin máis, moitas grazas a todas e a todos. Súbete un poquinho a pantalla, me olvidei para que se vexa na atrás, cos libros. Se non os de atrás, Un pouco máis alto, quizá, e un poquinho máis para a vosa dereita. Aí, que tal? Un poquinho máis a dereita, aí. Aí, que? Perfecto. Ve desde atrás? Sí, perfecto. Vale, se non vos importa, prefiro falar de pé e falar sin micro. Non sei se me escoita ben. Sí? Perfecto, intentarei non baixar aí o... Prefiro falar de pé porque así tamén o facemos un pouco máis dinámico, porque son consciente de que se estou aí sentado 50 minutos non queremos que parte do público se nos durma. Entón vamos a intentar tamén interactuar un pouquiño sobre as cousas que comento. En primeiro lugar, como xa fixen o ano pasado, agradecer inmensamente ter a oportunidade de vir ao meu concello, de vir a Serra e poder falar aquí sobre cousas das que algo podo aportar, porque sempre é bonito volver aquí a Serra, e é certo que eu síntome, ainda que marchei daqui cando tiña 8 anos, sigo sentíndome moi outiense, e é para mí un orgullo estar aquí. Entón sempre agradecer os convites, que non teñen absolutamente nada que ver cas relacións familiares do organizador destas xornadas. Entón, así como o ano pasado, cando se me propuxo a charla de Economía e Saúde,
pois era un pouco un reto, porque eu non me adico a cuestións sanitarias, pero a miña profesión me leva a saber algo de economía. A seguinte proposta, que era de deporte e saúde, aínda se me fixo un pouco máis complicada, porque é certo que a miña relación co deporte é moi ampla, pero nunca de forma profesional. É dicir, eu levo moi implicado no mundo do deporte desde que son neno, pero é certo que ven máis por unha paixón e por unhas inquedanzas, e non porque estea traballando permanentemente no tema. Entón tamén me obrigou a min, para que nos imos enganar, a aprender para poder vir aquí hoxe e poder falar das cousas que creo que son importantes comentar. Vou dividir en tres a presentación. Unha primeira parte será que pinto aquí e por que eu teño relación co deporte e que facemos nese club de baloncesto, do que falarei posteriormente. Unha segunda parte de recomendacións relativas á saúde e ao deporte, que probablemente sexa a que máis interese vai despertar, no sentido de que podedes facer vos para ter unha vida máis activa e que eso garanta unha mellor calidade de vida, que ao final eu creo que é o obxectivo desta charla, e unha terceira parte para entender un pouquiño cal é o contexto e cal é a situación que se vive nestes momentos en España en relación á práctica do deporte. Quen o practica máis, quen o practica menos, e tamén intentar pensar un pouquiño por qué. E por que hai xente que practica máis deporte que outra e por que hai xente que ten unha vida máis saudable que outra. Indo a esta primeira parte que comentaba, quen son eu e que pinto aquí. A parte de ser xogador de baloncesto durante 25 temporadas, deixei de xogar fai 2 anos, sempre desde o punto de vista amateur. Soñaba con xogar na NBA, a partir dos 14 descubrín que iso iba a ser difícil e decidí ser entrenador. E comecei a adestrar con 16 anos, algo que continuo facendo nestes momentos, e levo, creo que 17 temporadas como adestrador de baloncesto en diferentes categorías. Este ano estou adestrando nenas de 10 e 11 anos, categoría minibásquet, e aínda que adestrei a diferentes idades, tanto nenas como nenos. No ano 2012 incorporeime á xunta directiva do club do que nestes momentos son o presidente, a Agrupación Deportiva de Baloncesto Fontiñas, como o nome indica, do barrio das Fontiñas, en Santiago, e dende fai 4 anos son o presidente do club. Entón, a miña posición, aínda que nunca vivín desto, digamos, sempre estivo moi ligada á práctica deportiva, desde a perspectiva de eu practicar deporte, pero tamén desde a perspectiva de ensinar deporte ao resto, e por fortuna, hoxe en día, en Galiza, en España, as cousas fanse mellor, e a xente que é adestradora ou a xente que ten traballos ligados ao deporte estuda e profesionalízase para eso, que era algo que posiblemente fai 40, 50 anos estaba moito máis en pañais e era moito máis voluntarismo, pero pouca aprendizaxe, aprendías na práctica. E hoxe en día, por sorte, as persoas que directa ou indirectamente estamos no mundillo tamén temos que formarnos, o cal debo recoñecer que me parece unha boa noticia para todo o mundo. E ese, digamos, que sería un pouco o meu trasfondo, de onde veño eu, sobre todo do mundo do baloncesto, da práctica deportiva amateur e da xestión de un club deportivo en este caso. E antes de entrar nos seguintes apartados, sí que me gustaría falar un pouquiño de que somos e que queremos ser como club, porque, aparte de que aquí en Outes nestes momentos están facendo as cousas ben en relación ao baloncesto, e é bonito ver que nun concello que non é moi grande e que incluso perde poboación, pero a práctica deportiva está aí e aparecen novas estruturas que dan oportunidades á xente que quere facer deporte, é unha boísima noticia, e nese sentido pois tamén dar ese recoñecemento ao concello e un recoñecemento a Outes por ser capaz de proveer alternativas, neste caso de baloncesto, para a súa poboación no concello. Pero que queremos ser nós ou a que aspiramos, non, como club? Porque tamén nos vai a trasladar cousas relativas á saúde. Veremos algúns conceptos que creemos que son importantes, porque, en primeiro lugar, un pequeno comercial, somos un club maravilloso e medramos un montón. Entón, como boa noticia, pasamos nos últimos 8 anos, aínda que este ano imos cumplir o 20 aniversario, nos últimos 8 anos duplicamos o tamaño do club. Nestes momentos somos 250 xogadores, 242 para ser exactos, e temos 22 equipos diferentes.
O cal é unha moi boa noticia. Se mirades as dúas fotos, e isto igual non o sabedes, pero o voso médico aquí en Outes era presidente deste club, e aquí está, sí? Entón, cuestións que pasan na Diputación de Ourense e en Corea do Norte, e no noso club, de pai a fillo, acabamos trasladando a presidencia, sí? E entón, pois, eu realmente por unha cuestión familiar, na miña familia sempre se respirou moito o baloncesto, e o meu pai era unha persoa que sempre xogou a baloncesto e que foi quen iniciou con outros pais e outras nais este proxecto, e é certo que conseguiron poñelo a funcionar, que era o máis difícil, pero progresivamente fomos mellorando a nosa posición ata nestes momentos ser, e isto decimos con moito orgullo, o segundo club máis grande de toda a cidade. Temos o mesmo número de equipos que o Obradoiro, e nós temos equipos femeninos. Eles aínda non chegaron a ese punto. Van por detrás, que se les vai facer, pois en algún momento aprenderán de nós, non? E é un pouco un motivo de orgullo ver ese crecemento e ver esa expansión, pero non se trata simplemente de ter nenos e nenas xogando a baloncesto, que en sí mesmo é positivo polas ideas que imos trasladar despois do deporte saudable e de que o deporte e a saúde están moi relacionadas, pero por máis cousas. E aquí sí que van a entrar unha serie de elementos que para nós son fundamentais, que van máis alá da saúde. Como club, que queremos ser? Evidentemente, queremos proporcionar unha alternativa deportiva e de ocio para a mocidade do barrio, pero tamén aspiramos a dar certa educación en valores e a poder mellorar a situación que hai na nosa comunidade, basicamente na cidade de Santiago ou no barrio das Fontiñas. E vou poñer algún exemplo porque nos sentimos moi orgullosos e moi orgullosas destas cuestións. Isto é unha foto do ano 2021, este sobre que está aquí. Isto é no Líbano, en Beirut. Por qué? Porque as rapazas que vedes nesa foto son refuxiadas palestinas en Líbano, que viven nun campo de refuxiadas e onde había un proxecto de baloncesto que dirixía Mazzi, este home que está aquí, e que el quería que as mulleres novas nun campo de refuxiados tamén poidan facer deporte. A cuestión é que Mazzi, que tiña unha idea maravillosa, era adestrador de fútbol. Entón, como podedes imaginar, o baloncesto costaba, aínda que as rapazas o que querían era xogar baloncesto. E, aparte de enviarlles materiais, pois neste caso eu estive ali 3 semanas para adestrar as rapazas e facer cursos de formación para adestradores que puideran desenvolver o proxecto posteriormente, non? Esta temporada tamén fixemos algunhas cousas. Que fixemos? Pois, por exemplo, a semana pasada, igual seguramente de feito o vistes, o sábado, penso que día 12, se non me equivoco, sábado 15 de febreiro, foi o Día Internacional contra o Cancro Infantil. E participamos dunha campaña de recollida de fondos para apoiar a investigación contra o cancro infantil. Recollimos dentro do club máis de 1.000 euros con contribucións ao longo de todos os partidos ese fin de semana, que íntegramente doamos a unha fundación que se dedica ao apoio a este tipo de investigacións. Tamén fixemos unha recollida de calzado para as persoas refuxiadas que chegaron a Santiago, que de feito seguramente tedes escoitado, e se pasastes por Santiago seguro que incluso tamén tedes visto persoas fundamentalmente de Senegal e de Mali que chegaron en moitos casos fuxindo da guerra, sobre todo as persoas que veñen de Mali, e que viñan nunhas condicións bastante complexas. Fixemos unha recollida de calzado para apoiar as máis de 300 persoas que están nos centros de acollida que hai en Santiago. Recollimos 400 pares de calzado. Pois unha boa noticia. E esta campaña, de feito, foi moi bonita porque nos levou a facer campeonatos de baloncesto coas persoas refuxiadas nos seus propios centros de acollida, que foi onde descubrimos que xogaban descalzos, porque non tiñan calzado. Entón, por eso decidimos facer esta recollida. Levamos 6 meses adestrando con adestradores titulados profesionais de forma gratuita dentro dos propios centros para dar unha alternativa de ocio a xente que realmente o está pasando bastante mal e que creemos pois que igual que a nosa xente nova merece xogar a baloncesto, pois a xente que chega aquí en circunstancias complexas tamén ten dereito a xogar baloncesto e a facer deporte. Entón, como podedes ver, cando falamos de deporte, moitas veces tamén falamos de valores e sobre todo tamén falamos de socialización. E isto vai a ser interesante cando cheguemos á segunda parte, porque xeralmente cando estamos falando de deporte
E sempre pensamos, o deporte é bo para a saúde. O deporte é bo para a saúde, pero non só para a saúde física. Tamén axuda a saúde mental e axuda de forma moi positiva tamén a crear espacios de socialización onde podemos ter unha mellor vida ou unha vida máis activa, tamén no social. E isto non é menor. Despois falaremos destas cuestións. Preferimos facer deporte sempre con xente que non facelo sós ou soas. E iso vai a ser un elemento positivo, porque é moito máis fácil sair camiñar cando vou con alguén e vou contando uns contos que cando vou eu só está chovendo e ás 6 faise noite que xa non me apetece demasiado. Entón, esta idea de socialización creemos que tamén é positiva. Estamos desenvolvendo unha aposta moi grande polo deporte feminino. Veremos despois datos, pero as mulleres practican menos deporte que os homes a nivel mundial. No noso club tamén o vemos, porque hai máis nenos que nenas xogando, pero estamos facendo un esforzo para intentar igualar esa situación. Fai 5 anos tiñamos 3 equipos femeninos, agora temos 7 deses 22. E hai outros 3 equipos que son mixtos. É dicir, que intentamos camiñar tamén para que exista igualdade na práctica deportiva, porque o deporte é saúde para os homes, pero tamén para as mulleres. Entón temos que intentar xerar espacios onde tanto homes como mulleres poidan realizar a práctica deportiva. Eso en relación a de onde veño eu, digamos, ou un pouco a mentalidade que hai detrás de como entendemos a práctica deportiva ou a actividade física. E agora, unha pregunta para ir rompendo o xeo. Quen fai actividade física? Quen practica a actividade física das persoas que estades aquí? Que levante a man. Mais ou menos a metade, poderíamos decir, máis ou menos. E non está nada mal. Como público, estades mellor que outras partes da sociedade. Despois veremos por qué. Non está mal. O obxectivo sería que cando acabe esta charla, todos os que levantastes a man sigades facendo deporte, pero que non o levantou, que teña incentivos para comezar a practicar deporte, que faga actividade física, porque considera que é algo bo e o vai a disfrutar. Probablemente na sala, ao igual que eu me convencín con 14 anos de que non iba a xogar na NBA, probablemente ninguén aquí ten aspiracións de que o fiche o Real Madrid e quitarse o puesto a Bellingham. Entón o deporte, desde a perspectiva competitiva, quizá é o que menos nos importa. Porque cando afrontamos a actividade física tamén moitas veces nos dá algo de medo, porque pensamos que a actividade física ten que ser algo moi exixente e moi agónico. Non necesariamente. E como afrontemos a práctica deportiva tamén nos vai a facer ter máis ganas ou ter menos ganas de practicar deporte. Entón, realmente, cando falamos de actividade física, que facemos? Porque tamén estou convencido de que houve xente que dubidou cando preguntei. E probablemente pensou, bueno, eu saio a camiñar, pero eso non sei se é actividade física ou se é deporte, igual tampouco fago o suficiente. Unha boa noticia, para que nos sintamos ben con nós mesmos. Que nos di a Organización Mundial da Saúde, que a priori é dos que máis saben deste tipo de cousas. A Organización Mundial da Saúde dinos que a actividade física é todo o movimento corporal producido polos músculos esqueléticos que require consumir enerxía. É dicir, teóricamente, eu por estar aquí de pé, estou facendo actividade física. Vos en estes momentos estades sendo sedentarios, porque estades aí sentados escoitándome a min. Pero eu xa estou facendo actividade física. E xa vedes que de vez en cando fago así, me movo, estou traballando de todo. Entón, cando pensemos en actividade física, pensemos que calquera cousa vai ser positiva para o noso organismo. Non temos que pensar en correr unha maratón. Probablemente, se pensamos en correr unha maratón, o fagamos mal e nos lesionemos. Sin embargo, se nunca fixen deporte e quero correr, pois igual compensa comezar a camiñar. E dentro de 2 semanas, igual xa podo correr 5 minutos, camiñar outros 5 minutos, e iso xa é deporte, e xa está ben. Despois veremos cifras de que deberíamos facer ou o que se considera que deberíamos facer. Pero, primeira lectura sobre practicar deporte ou sobre actividades físicas. Non agoniamos, con paciencia. Todo deporte é positivo. Todo deporte é positivo. Isto é o máis importante, porque senón tamén acabamos tendo que xestionar a nosa frustración.
Dixo o médico que camiñara 3 horas á semana e só levo 2. E aí ves o domingo buscando o momento onde sair e igual non apetece. Mellor facer as 3 horas, pero se fixen 2, non nos frustremos, que a semana seguinte volvan ser 2 horas en lugar de decir, bueno, como a semana pasada non cumplín, xa non fago nada. Típicos rebotes de empezo supermotivado e ao mes seguinte hasta ganei peso, porque deixei de facer de todo. Pois, mirámonos. E sobre todo, sexamos optimistas e entendemos a nosa situación. Non nos frustremos. Xestionar a frustración e o aspecto psicolóxico tamén é moi importante, vale? E un truco, porque non toda a actividade física é igual. Evidentemente, o que estou facendo eu, se o consideramos actividade física, non está ao mesmo nivel que os ciclistas cando están subindo ao Alpe d'Huez. Nin está ao mesmo nivel que David Cal nun esforzo moi intenso de 10 minutos como piragüista. Nin está ao mesmo nivel que unha persoa que sai bailar. Pero todo eso é actividade física. Entón, tampouco nos frustremos pensando que a intensidade a que facemos deporte non vale. Porque ao final, a intensidade vai nos decir se temos que estar máis tempo ou menos tempo facendo deporte, pero sempre está ben facer algo. E un truco para pensar se estou facendo deporte moi intenso ou se fago o deporte de forma moito menos intensa e máis sedentaria. Un test moi simple, ao que vamos chamar o test de falar. Se eu vou dar un paseo e estou mantendo unha conversación ca persoa do lado con tranquilidade e non me fatigo, estou facendo intensidade ou estou facendo unha actividade física de intensidade leve. Claramente, eu agora nestes momentos estou aquí de pé, estou me movendo, isto é unha actividade física, pero a intensidade é leve. Eu son capaz de moverme aquí e dar uns pasos e ao mesmo tempo falar con vos sin fatigar. Entón, é unha actividade que necesita pouca intensidade. Sin embargo, se eu ao facer esa actividade consigo falar, pero fatígome, cóstame falar, teño que a veces igual parar para respirar un pouco máis forte, eso xa é unha intensidade moderada. E isto depende de cada persoa, Sobre todo o factor da idade tamén vai a dar diferencias. Probablemente para un rapaz de 17 anos, andar en bicicleta é intensidade moderada. Sin embargo, para unha persoa de 78 anos, subir escaleiras é unha actividade moderada que incluso pode chegar a ser máis que moderada. Depende moito da situación e da percepción que nós teñamos. Non todo o mundo ten as mesmas capacidades aeróbicas, non temos a mesma capacidade cardiovascular e é normal que as persoas estén en posicións diferentes. Polo tanto, tampouco nos agobiemos porque pensemos que estamos facendo actividades que son moi básicas ou moi simples e non é actividade física. É posible que para vos si o sexan. Se de feito estou facendo unha actividade física e non son capaz ni siquiera de falar, porque estou jadeando, estou como moi concentrado na actividade e cóstame seguir ese ritmo, intensidade elevada. E veremos que non é o mesmo facer nunha semana 100 minutos de actividade moderada que 100 minutos de actividade intensa, evidentemente. Polo tanto, tamén midamos os nosos esforzos. Para facer deporte non necesariamente hai que pasalo mal, e non hai que sufrir cando practico deporte. Isto é moi interesante, falando con un dos meus mellores amigos, que el estudou INEF, é profesor de educación física, e el sempre di que hai 3 elementos que fan que a xente practique deporte. Un elemento lúdico, quero mo pasar ben, un elemento competitivo, quero gañar, e un elemento agonístico, quero sufrir. Neste elemento agonístico hai moi pouquiña xente. Entón, realmente, a segregación de endorfinas que nos dá o deporte nun pico de traballo moi grande, a maioría da xente non lle gusta. E se non nos gusta, está perfecto. Non ten por que gustarnos. Porque igual eu prefiro os estímulos desde o punto de vista lúdico ou desde o punto de vista competitivo. Moi probablemente, de feito, se eu pregunto agora, quen cree que, é dicir, se pensades en practicar deporte, cal sería a vosa motivación? Donde vos atoparíades máis? No agonístico, no lúdico ou no competitivo? No agonístico habería alguén? Nin de coña.
Aí estaría eu, posiblemente. A xente que lle gustan os deportes de moita resistencia, con picos de agonía. É literalmente así. O ciclismo. O ciclismo é o mellor exemplo desto. Un esforzo moderado permanente con picos de intensidade moi elevada. E iso tenche que gustar, senón é que non o faz. Pero, quen sería ou quen lle gustaría ou donde nos vemos desde o punto de vista do competitivo? Eu fago deporte para gañar. Ben, xa hai alguén, tamén é minoritario, pero probablemente a xente que fai deporte de equipo está máis acostumada a esa idea de competición. Un exemplo, xogo a fútbol, xogo a baloncesto. Xeralmente a práctica de deportes de equipo leva aparellada ganarlle ao equipo de enfrente. E iso é un estímulo espectacular. De feito, cas miñas nenas, que tampouco van chegar á NBA, o noso obxectivo nunca é que gañen, pero é que sempre compitan, que sexan capaces de entender que están a un nivel similar que quen está enfrente e que intenten facelo o mellor posible para que as outras tamén o fagan o mellor posible. A idea de competitividade non necesariamente é negativa. Negativo é se sodes do Madrid e queredes ganar todas as copas de Europa todos os anos. Eso igual tampouco está tan ben. Pero, en termos de esforzo entre iguais, non é unha mala noticia. Aínda que, como ben acabamos de ver, sí que hai algunha xente a que esa motivación da competición lle gusta, pero se eu pregunto, quen se situaría nesa idea de deporte lúdico, por pasalo ben e estar sano? Probablemente a maioría. E a lectura é que está ben situarse aí. Non todos temos que ser Cristianos Ronaldos e non todos temos que ser Indurain. Non se trata deso, porque Indurain era unha persoa que en entrevistas decía que a él o pulso agonístico a él lle gustaba. E é algo raro, pero moi habitual en deportistas de moi élite. Por eso non é tan fácil chegar hasta ali, porque tens que pasar moi mal e polo medio probablemente decides plantar. O competitivo é importante, pero o lúdico é o fundamental. Entón a lectura é, se eu vou facer deporte, pero vou pasar mal, teño que buscar outra actividade, porque o deporte é saúde, pero tamén saúde mental. Entón non nos pode xerar frustracións. Non pode ser, escoitei que teño que facer non sei cantas horas de deporte a semana e non o cumplín, e o estou pasando mal, e mo fai pasar mal. Non. Todo está ben. Ahora iremos a isto un pouco máis en concreto. Porque canto debería moverme? Isto volve a ser a Organización Mundial da Saúde. Está en inglés e desde aí creo que tampouco se ve moi ben, pero vou ir como dando unhas pinceladas de que nos di a Organización Mundial da Saúde que temos que facer. Aquí sí que van algúns truquiños. Primeiro, temos que limitar a nosa vida sedentaria. É dicir, se nós consideramos que estamos tendo unha vida moi sedentaria, é dicir, traballo diante dun ordenador, acabo o traballo e me vou a casa a un sofá, ou teño pouco movimento no meu día a día e no meu ocio sigo sentado, temos un problema. Temos que intentar cambiar eses hábitos, porque se teño unha vida sedentaria, xeralmente, vamos a ter peor saúde e iso é negativo. E a partir de aquí, primeiro, todo o que fagamos está ben. É mellor facer un pouquiño que non facer nada. Xa nos poremos obxectivos, pero se non os cumplimos, facer algo é mellor que non facer nada. Primeira lectura. E a partir de aquí, canto máis mellor, esa tamén sería unha idea importante, canto máis mellor, pero para perfiles concretos, para persoas embarazadas ou mulleres que acaban de ter un pequeno, uns 150 minutos á semana. Esta sería a primeira idea para un perfil determinado. Segunda cuestión, para adultos, entre 150 minutos e 300 minutos á semana. Collamos esa idea, 150 a 300 minutos á semana. Si dividimos, con que fagades media horiña diaria, estamos aí. Evidentemente, mellor facer 300 que 150, mellor 150 minutos que 100, pero o que é máis importante? Mellor 100 minutos que 0 minutos. Polo tanto,
Non renunciemos por frustracións. Vou repetir isto moitas veces. Sin embargo, si son un maior de 65 anos, que isto tamén é importante, unha vez máis, entre 150 e 300 minutos, desto falarei un pouquiño despois, pero unha recomendación: vale a pena facer traballo tamén que sexa de equilibrio, de flexibilidade e de forza. Probablemente, se vos dera unha charla fai 25 ou 30 anos, seguro que, de feito, probablemente nas vosas casas as persoas de unha xeración por arriba escoitabades decir que tiñan que camiñar. Sí? De feito, seguramente aquí hai moita xente que camiña. E camiñar está genial. Está genial. Pero a recomendación, ou o que din os estudos máis actuais, é que, aínda que nós camiñemos, eso está moi ben, pero tamén deberíamos facer algún outro traballo a maiores. Considérase que facer 2 días a semana de algún traballo que non sexa camiñar vai ser positivo. E penso que aquí en Outes tedes varios sitios onde nos paseos, tanto no paseo fluvial como despois pola zona de Broña e demais, hai varios lugares onde tedes material para facer exercicios, desde bicicletas estáticas aos típicos exercicios de facer movimentos así, sí? Estos exercicios, que de feito cando se empezaron a instalar este tipo de cousas moitas veces se veían como quen vai a usar eso, é maravilloso que estén aí para que se usen cando nos apeteza. Por qué? Porque o que nos día os estudios máis recientes é que para unha persoa maior está moi ben camiñar, porque reduce, por exemplo, o risco de caídas, fortalece un gran grupo muscular que son as pernas, pero para poder potenciar outras cousas, por exemplo, que os vosos osos non sufran de osteoporose, é positivo que tamén fagamos algo de forza. E tamén é positivo que fagamos algo de flexibilidade, e isto sí é importante particularmente para persoas de máis idade pola idea das caídas. Veremos despois aí un dato importante. Polo tanto, camiñar é maravilloso, maravilloso, pero se ao rematar de camiñar podo estirar un anaquiño, tamén vai a ser bo para o voso corpo, vai no facer aínda mellor. E se cando vou camiñar paro 10 minutiños para facer algún exercicio máis de forza, pois tamén é unha boa noticia. E facer forza non é que agora me poña aquí a facer flexións. Eso, pois igual se unha persoa de 20 anos lle apetece e lle gusta, perfecto. Pero realmente exercicios de forza poden ser moito máis simples. Hai cousas moito máis básicas que se poden facer sin que sexan tan agresivas ou tan intensas. Poden ser exercicios moderados. E, de feito, ese tipo de estructuras que hai nos paseos son moi favorables para isto. E eu, a verdade, que sempre penso no exercicio este de rodar unha especie de roda. Que, diste, que tontería, isto non é nada, pero este xesto está traballando un grupo muscular, de feito está traballando 2 grupos musculares, porque estamos traballando algo do peito, estamos traballando o ombro, estamos traballando o brazo, é dicir que vai nos permitir traballar cousas que só camiñando prácticamente non traballamos. Entón, eu camiño e aeróbicamente, cardiovascularmente é moi bo, para o meu corazón é moi bo, para os meus pulmóns é moi bo, pero muscularmente, claro, o meu abdome traballa pouquiño, o meu peito xa non traballa nada, os meus brazos prácticamente non traballan. Entón, se podemos diversificar un pouquiño o que facemos, sería unha boa noticia. Se camiño e 2 días a semana vou a unha clase de pilates, perfecto, porque estamos traballando varias cousas diferentes que para o noso corpo van ser positivas. Entón, esta idea de 150 a 300 minutos tendo esta atención de non só camiñar, sí? Se son unha persoa moza, e isto é o máis interesante, se son un neno ou un adolescente, aquí as cousas sí que xa cambian, para que lle digades a familiares máis peques. 60 minutos diarios. E aquí sí que as cifras, se o vedes, xa é claro, é como máis do doble do que podería facer unha persoa máis maior, non? Por que isto é así? Porque nenos, nenas, adolescentes están nun momento de desenvolvemento e é importante que realicen actividades deportivas porque iso favorece tamén o seu crecemento. É bo desde o punto de vista psicomotriz, pois que teñan reflexos, pero tamén é bo porque o seu desenvolvemento muscular e o desenvolvemento óseo vai ser positivo. Entón, veremos que o deporte na xente máis nova é moito máis importante
porque lles vai afectar mentre son nenos, pero vai ser positivo para cando sexan adultos. Entón, é importante. Por lo tanto, estas primeiras recomendacións que nos di a Organización Mundial da Saúde. En contraposición, e vou ir mirando canto tempo levo, porque tampouco me quero aquí enrollar. En contraposición, que produce a inactividade física? Que pasa se eu non fago todas estas cousas? En primeiro lugar, aumenta o risco de padecer enfermidades non transmisibles. Obviamente, o deporte non ten incidencia nas enfermidades transmisibles, pero as non transmisibles aumenta o risco de padecelas. E estudo tamén da Organización Mundial da Saúde, a inactividade física aumenta o risco de mortalidade casi nun 20%. É moitísimo. É dicir, ao final que nos teñamos hábitos de vida saudables, acaba tendo tantos efectos no noso corpo que literalmente dificulta que morramos, alonga a nosa vida. Polo tanto, como idea, gustanos vivir máis, entón, practicar deporte vai a facer que vivamos mellor, pero tamén que vivamos máis tempo. Unha boa noticia, sen dúbida. Polo tanto, esta idea. A inactividade xera outros problemas, e sobre todo estou pensando en problemas de saúde mental, que cando falamos de saúde mental moitas veces pensamos casi en enfermedades psiquiátricas, non? Pero a saúde mental son outras cousas. E hai dous elementos que son moi importantes no mundo no que vivimos e que o deporte axuda a diminuir, que é a ansiedade e a depresión. E isto é importante. Xeralmente o deporte, pensamos no deporte en vou ter unhas pernas que funcionan mellor, pero tamén imos ter un cerebro que funciona mellor. E iso tamén é unha moi boa noticia. A maiores de efectos que teña sobre enfermidades tipo Alzheimer e demais, que tamén se sabe que unha vida activa reduce o risco de enfermidades de deterioro cognitivo, pero tamén sabemos que neste caso afecta moi positivamente para reducir o risco de depresión ou de ansiedade. Boas noticias tamén. E unha cuestión, claro, son economista, defeito do animal, se non vos cuidades, hai que contratar máis médicos e facer máis hospitais e centros de saúde que tamén implican máis recursos do sistema sanitario. Entón, que nos coidemos facilita que se sosteñan os sistemas de saúde. Isto evidentemente dá para outra charla. Pero é certo que nós estemos sanos é bo para o sistema. Que vos fagades deporte implica que os meus impostos ou que os vosos impostos se poden adicar en maior medida a outras cousas. Entón, pois tamén outra boa noticia do deporte. E esta era unha idea que comentei xa un par de veces, pero que realmente me parece fundamental, sobre todo para a xente que non levantou a man ao comezo e non fai actividade física, sí que me parece importante. Facer pouquiño xa é mellor que non facer nada. E outra cousa que din os estudos, e isto é realmente unha boa noticia, porque facilita facer deporte e a motivación está aí, non? É que o deporte é máis positivo cando máis empezas. É dicir, afecta positivamente, se eu estou empezando, ten un efecto moito mellor para min que cando eu xa fago moito deporte e intento aumentar o deporte. Entón, basicamente, o que significa esa gráfica é que se eu non fago deporte e paso a facer 15 minutos diarios, que diste, jová, iso é pouquísimo, non estou cumplindo este rollo que me decía a OMS e demais, entón non vale a pena. Sí vale a pena. Porque se esa persoa que non facía actividade física e agora fai 15 minutos, vai ter un efecto moito mellor que unha persoa que facía 300 minutos e agora vai facer 315. Porque o deporte é como acumulativo. Entón, ao principio, cando comezo a facelo, os efectos son moi grandes. A medida que fago moito deporte, comezamos a ver menos efectos positivos. Entón, eso tamén nos di que facer canto máis deporte sempre está mellor, pero aí tamén hai un límite. Non ten sentido facer deporte 5 horas todos os días. Despois veremos outra gráfica que complementa esta idea. Entón, se non facedes deporte, por favor, a miña recomendación, porque para vos vai ser bo, comezade a practicar actividade física sin agobio de, na charla do xoves pasado dixeron que había que facer 300 minutos, entón xa planificarme. Non, paciencia. Se facedes 60 minutos na primeira semana,
e antes facíades 0, é unha boísima noticia para o vosso corpo. Entón, teñamos en conta esa idea. Empezade que, aínda que fagades pouquiño, vai ser positivo e vos ídelo notar, que iso tamén é algo moi satisfactorio. E cando se empeza a facer actividade física, nótanse rapidamente os seus efectos e psicolóxicamente é un subidón, o cal tamén é unha boa noticia porque nós estamos máis contentos co que estamos facendo. Que consecuencias ten a actividade física? Non me vou parar demasiado nesto. En primeiro lugar, xusto o contrario do que pasa ca inactividade. Prevención de enfermidades. Enfermidades desde a diabetes tipo 2, ao cancro de colon, a problemas de osteoporose, problemas cardiovasculares, etcétera, etcétera, etcétera. O deporte ten moitas consecuencias moi diversas. Entón, podemos previr, podemos limitar os riscos de determinadas enfermidades. Unha boa noticia. Mellora a saúde cerebral, e aquí acabo de decir cerebral e non mental, porque para o cerebro tamén é importante, porque estamos máis activos, e eso vai a ser positivo para o noso funcionamento cerebral, vamos a mellorar tamén as nosas capacidades cerebrais e cognitivas. Vamos a ser máis áxiles, imos ter máis capacidade para facer movimentos que igual antes non podíamos facer, polo tanto, outra boa noticia. Unha cousa interesante, sobre todo para a xente nova, o deporte ten unha relación directa co rendemento académico. Se eu fago deporte, xeralmente o rendemento académico tende a subir, porque o meu cerebro desconecta, descansa, traballa outras cousas, se relaxa e despois traballa mellor. Entón o deporte suele ser positivo para o rendemento académico. Recomendación, e como membro dun club de baloncesto o vivo moito, nunca, nunca, nunca castiguemos a un cativo sin deporte. Nunca fagamos eso. Porque o deporte é algo positivo para o deporte, para o seu rendemento. Se fai unha falcatruada e se porta mal, igual ten que quedarse sin unha pantalla que lle deixamos para que xogue ou algún elemento similar, pero nunca o deporte. E se saca malas notas, o castigo non pode ser quedarse sin deporte, porque o deporte favorece que saque boas notas. Entón, se xeramos esa frustración nunha persoa nova que, efectivamente, todo o mundo seguro que coñecemos rapaces de 10, 12 anos ou rapazas que lles flipa facer deporte e é como quero máis e me encanta e demais, esa frustración de agora non podes facer deporte nunca é interpretada como non podo facer deporte porque saquei malas notas, entón debería estudiar máis porque volvo a facer deporte. Xeralmente o que provoca, e iso fai no noso cerebro porque somos seres humanos, é unha frustración. Non podo facer deporte. Non me gusta non facer deporte. A consecuencia probablemente sexa que o rendemento académico continúe baixando. O deporte sempre vai a ser unha axuda e sempre vai ser un apoio. Para a xente nova é un elemento super importante. Fortalecemento de músculos e osos, eso que falábamos de reducir o risco de osteoporose, prevención de caídas, que isto, sobre todo na xente maior, é importante, xa o dixen antes e o volverei a repetir, un elemento psicolóxico, mellora da autopercepción e gañamos autoestima. De repente comezamos a ver que son capaz de camiñar máis tempo, ou son capaz de agacharme a coller algo que antes non podía, ou... Bueno, hai cuestións do día a día que nos fan sentir mellor con nós mesmos. E sentirnos ben é unha cousa guai. Sempre está ben sentirse ben con un mesmo e, polo tanto, eso tamén é unha boa noticia. E, cuestión tamén importante para determinados perfiles de persoas, axuda moito a regular os momentos de sono e previr o insomnio. Se temos problemas de insomnio, o deporte é un bo catalizador para o descanso, porque o noso corpo efectivamente se activa, gasta enerxía e despois necesita recuperación e descanso. E facilita moito, sobre todo para persoas que teñan máis problemas de insomnio, o deporte soe ser unha moi boa axuda neste sentido, vale? Pero o que sabemos é que hai determinadas perfiles de persoas que fan menos deporte. Quen son estes perfis? En primeiro lugar, as mulleres xeralmente fan menos deporte que os homes. Error, mal, non queremos que eso siga sendo así. En segundo lugar, os maiores, a partir dos 60 anos desplómase a práctica deportiva, e iso tamén está mal, porque o deporte e a actividade física ten elementos positivos moi concretos para esa franxa de idade. Entón, temos que conseguir que a xente maior siga facendo actividade física.
E, curiosamente, os adolescentes. Non os nenos, pero os adolescentes. Son uns datos un pouco... hai que colleros con pinzas e daría para escarbar un pouco, pero os adolescentes, un 81% dos adolescentes do mundo non fan a actividade física que recomendaba a Organización Mundial da Saúde, que decía 1 hora diaria, e non o fan. 8 de cada 10 non fan 1 hora diaria. Mala noticia. E iso non pasa na nenez, e é porque como sociedade temos moi claro que temos que apoiar a menores de 11, 12 anos, esa etapa do cole. Solemos ser como moi protectores e moi pendentes de que fagan o correcto para o seu desenvolvemento. E socialmente é certo que temos un problema porque nunca fomos capaces, as persoas adultas, de entender que pasa polas cabeciñas desa xente que ten entre 13 e 18, que aínda non son adultos, pero tampouco son nenos, e que teñen as súas necesidades e que teñen as súas inquedanzas. E para que nos imos enganar? O deporte é unha saída espectacular para esa franxa de idade. E, sin embargo, non somos capaces de que masivamente a práctica deportiva se manteña nesas franxas de idades. Por que o deporte é positivo para a xente nova? Particularmente para nenos e adolescentes? En primeiro lugar, por 2 motivos. Porque vai ser bo para elas como nenas e nenos, pero vai ser bo para elas como adultos e adultas no futuro. Entón, é importante esa idea de fomentar que un neno de 8 anos, unha nena de 10 anos faga deporte, porque cando teña 30, as consecuencias daquelo vanse notar e van ser positivas para ela. Que consecuencias? A prevención da obesidade presente e futura. Calcúlase que se unha persoa non fixo deporte cando era nena, ten o doble de posibilidades de ter obesidade cando é adulta, porque nunca tivo a rutina da práctica deportiva, nin tampouco nunca o practicou. Por lo tanto, que fagamos deporte na nenez vai favorecer moito a reducción de problemas de obesidade. Prevención de enfermidades crónicas, e aquí hai estudos bastante claros en relación a diferentes tipos de cancro, a varios e bastantes tipos de cancro, que isto, cancro de mama, cancro de colon, cancro de esófago, hai moitos estudos diferentes neste sentido. Mellora do benestar psicolóxico infantil, e isto é importantísimo, que un neno ou unha nena teñan unha estabilidade emocional e psicolóxica, vai ter consecuencias para toda a súa vida, e que fagan deporte vai favorecer nesta dirección, unido á mellora da autoestima e tamén a un mellor funcionamento cognitivo. Isto vese moitísimo en nenos moi peques, 4, 5, 6 anos, e ves moi claramente quen fai deporte e quen non, pola súa capacidade de organización espacial. Son capaces de coller cousas con moita máis fluidez, teñen moitos máis reflexos, sitúanse moito mellor no espazo, porque o deporte xera ese tipo de entornos. Se non teño ese tipo de entornos, pois o meu desenvolvemento cognitivo vai ser inferior. Entón, pois imos intentar fomentar o deporte nestas idades. Pero tamén na vida adulta ten consecuencias. E vou regular o tempo, verdad? Moi ben. Vou moi ben, quere dicir que vou regular o tempo, non? Non sei o que te queda. Vamos, en fin. Teño que 10, 15 minutos máis. Sí, non te preocupes, sí, 10, 15. 10, 15, vale, para tampouco aquí aburrir. 10 mellor. 10 mellor, vale. Entón, as consecuencias na vida adulta son superimportantes. Xa as falamos despois no coloquio se alguén ten interés. Porque unha idea que sí que me parece fundamental cando falamos non só de nenez, sino de adolescencia, non é o deporte que fan e por que o fan. O importante é o que non fan porque fan deporte. E na adolescencia, precisamente porque é unha franxa de idade complexa que non sempre sabemos xestionar, é moitísimo mellor ter ese grupo de rapazas de cuarto da ESO que lles encanta o baloncesto e que se pasan o fin de semana no pabellón, que non que estean noutros sitios, que xeralmente non sabemos cales son. Entón, por unha cuestión psicolóxica, é evidente, pero por unha cuestión de achegamento ao alcohol, de achegamento ás drogas e de achegamento a entornos que non son correctos, o deporte debería ser obligatorio. Porque o que sí sabemos é que esas rapazas ou eses rapaces de 14 anos, se saen de casa ás 4 da tarde e se van ao pabellón e volven ás 7, sabemos que durante 2 horas estuveron sudando, aprendendo unha serie de cuestións que psicolóxicamente lle veñen ben, que físicamente lle veñen ben, que están aprendendo a ter rutinas
que están entendendo o que é a puntualidade, que están asumindo que traballan en equipo e que hai unha responsabilidade colectiva e que eu non podo faltar porque os meus outros 11 compañeiros esperan por min e eu teño que estar ali. E se eu non teño esa dinámica, é difícil que eu aprenda na vida adulta. Entón, a puntualidade é un exemplo moi claro. E, de feito, no club de baloncesto vese moi ben as familias onde xa se xogou a baloncesto antes, onde xa houbo deporte antes. Porque as familias que non teñen esa tradición familiar, que os seus pais non facían deporte e polo motivo que sexa, xeralmente son máis impuntuais que as familias onde xa houbo práctica deportiva antes. Porque se un pai fixo baloncesto, sabe que se o adestramento é ás 4:30, a súa filla ten que entrar polo pabellón ás 4:26 como tarde. Pero se eu nunca fixen deporte e creo que, levo ali a nena para que desafogue un rato e despois a recollo, tampouco é tan importante chegar ás 5 menos 20. Crédenos, para os adestradores é un problemón, porque ti planificas o adestramento pensando que tes 10 nenas e resulta que os primeiros 10 minutos tes 9, son impares e a dache foi o exercicio que tiñas pensado. Entón, este tipo de cousas, que xa vedes que son extra deportivas e que tampouco son de saúde, pero tamén son positivas. Por lo tanto, idea que a mí me parece fundamental e traballando sobre todo con adolescentes, ainda que agora estou con nenas, pero pasei moitos anos en categorías máis de adolescentes, o que fan por estar ali é moi importante, pero é moitísimo máis importante o que non fan por estar ali. Entón, esta idea creo que tamén é importante fixar. Para adultos, que vantaxes ten? Vimos que para as persoas mozas era moi importante. Nas persoas adultas, de 18 a 65, reducción da mortalidade xeral. Hai menor risco de mortalidade nesta época vital se practico deporte. Sobre todo ligado a problemas cardiovasculares. Se eu fago deporte, redúcese moito o risco de ter problemas cardiovasculares, tanto enfermidades cardiovasculares como a mortalidade por problemas cardiovasculares. Entón, outra boa noticia. Reduce os riscos de hipertensión, reduce riscos de enfermidades como a diabetes tipo 2, de determinados cancros, reduce o risco de obesidade e mellora novamente saúde mental, condición cognitiva e tamén, outra cousa que decíamos antes, o sono. Entón, tamén vai a ter uns efectos positivos para o público xeral, digamos, que non teñen, digamos, ou non en todos os casos son o mesmo que falábamos para as persoas máis novas, pero que tamén son moi positivos e tamén son moi importantes. E aquí ve unha idea importante. Se esta sesión se fixera con deportistas, xente que igual ten 28, 30 anos e que practica moito deporte, isto sería o primeiro que lles diría. Facer máis deporte sempre está ben, pero chega un momento no que os riscos de facer deporte comezan a ser cada vez maiores. Entón, se a recomendación é facer 300 minutos á semana e facedes 400 minutos á semana, pois mellor. Pero se facedes 1000 minutos á semana, que máis contento vai a estar vai a ser o vosso fisioterapeuta, porque probablemente teñades unha lesión e teñades que facer unha recuperación e parar. Por que? Un pouco que aparece aquí neste gráfico. Os beneficios de facer cada vez máis deporte aumentan, pero chega un momento que se faz 600 minutos e pasas a 700, o teu sistema cardiovascular xa está como buxo, xa tampouco dá para moito máis, non? Entón, os beneficios xa comezan a ser pequeniños, pero os riscos comezan a aumentar. Xa vos adianto que se eu non fago deporte e comezo de forma moderada a facer algo, é prácticamente imposible que pase algo malo. Podedes, non sei, escordar un nocello ou a mala sorte, pero non ides ter unha rotura de fibras, non ides ter unha lesión por estrés, porque fagades un pouquiño de deporte. Sin embargo, se comezamos a buscar os límites por arriba, ese risco se aumenta. Por lo tanto, o que sí que é bo que non nos volvamos tolas e tolos é con esa idea de canto máis mellor. Sí, canto máis mellor, pero dentro dos nosos límites e sempre que a nos faga sentir ben, porque senón chega un punto onde os riscos comezan a aumentar. E efectivamente, se eu me estou preparando para os Xogos Olímpicos, pois igual teño que asumir ese risco de ir no límite. Pero como eu aos Xogos Olímpicos só vou ir de público, pois tampouco me importa ou tampouco teño a necesidade de chegar a eses niveis. Importante.
Se eu sobrepaso, os riscos comezan a aumentar. Entón, midamos tamén ata onde quero chegar ou ata onde teño interese de chegar. E isto enlaza ca idea de sedentarismo tamén, que comentei ao principio. Por favor, a idea de reducir o sedentarismo si é bo, porque xeralmente o pensamos desde teño que facer actividade física. Pero se o vedes desde outra perspectiva, de estou demasiado tempo sentado, teño unha vida moi sedentaria, a sustitución do sedentarismo xa vos leva directamente á práctica da actividade física, o cal é unha boa noticia. Entón, se non atopades moi ben que quero facer ou cando quero facelo, pensades simplemente, probablemente hai unha media horiña na que todos os días estades sentado no sofá, que tampouco sabedes moi ben o que estades facendo, igual hai ca televisión ou co teléfono ou o que sexa, esa media horiña vou dar un paseo e xa é algo que suma. E iso sempre vai contra o sedentarismo. É dicir, se estamos pensando en facer actividade física e antes na fixemos, probablemente temos que pensar que momentos eu non fago nada e podo comezar a facer actividade física e non tanto que sustituo das cousas que me gusta facer por facer deporte. Porque eso tamén é un problema. Se a mí me gusta irme tomar uns viños, aí tomar algo e tal, e suelo quedar ás 8 da noite, tampouco ten moito sentido que digas, non, ahora xa non volvo quedar ca xente que coñezo, porque xusto ás 8 é cando teño que sair correr. Pois non, porque ao final estás perdendo unha actividade de ocio que che gustaba por outra actividade que é sana, pero que son perfectamente complementarias. De feito, hoxe non vou falar absolutamente nada de dieta, de alimentación, que tamén vai un pouco aparellada, pero non me vou meter nese tema. Realmente non é sustituir unha cousa que me gusta polo deporte, é buscar eses momentos máis sedentarios polo deporte, porque senón tamén, igual, en algún momento non queremos sair correr porque me apetece tomar uns viños, que é super lexítimo por outra parte, sí? E para as persoas maiores de 65 anos, realmente todo o que comentei para as persoas de 18 a 65 tamén aplica para as persoas maiores de 65 anos, pero hai unha serie de elementos que fan importante que as persoas maiores de 65 anos tamén practiquedes deporte. E tres cuestións que a mí me parecen que son positivas e importantes. En primeiro lugar, a reducción de risco de caídas. E isto comenteino varias veces, pero de verdade que me parece moi importante, porque ao final as caídas, aínda que son unha cousa que vemos como de mala sorte e demais, dependen en moi boa medida da miña capacidade física. Se eu estou en peor capacidade física e vou camiñando pola rúa, estou levantando menos os xeonllos para poder camiñar, é máis fácil que tropece cunha baldosa que está solta, ou que non pase ben unha escaleira. E de feito, por unha cuestión persoal, a miña avó tivo unha caída na rúa indo facer a compra, debía ter 80 anos ou 70 e moitos, botou as mans, rompeu as dúas muñecas, pasou 3 meses así escallolada, e efectivamente eso condicionouna moitísimo nos últimos 10 anos de vida. Por qué? Porque perdeu moita forza nos brazos, colleu moito medo a sair da casa, e foi unha caída. Non é que tivera unha enfermidade ou tal, mala sorte, pero isto pode xa adestrar. Entón, recomendación, movámonos, porque reducimos o risco de caídas e, ollo, o que digo os estudos, un 28% que lle chega. É dicir, é moito máis difícil caer se teño unha vida máis saudable. Entón, esta idea creo que é importante. Segundo, reducimos a perda da función física. A medida que imos medrando, e iso pásanos a todos, pásamos a vos, pásame a min, a medida que vamos medrando, perdemos capacidade física. Perdemos resistencia, perdemos forza. Curiosamente, a elasticidade perdese moito menos, podemos seguir sendo moi flexibles, aínda que medremos, pero é certo que a medida que pasan os anos, deteriorámonos físicamente. Ainda non chegamos a ser inmortais, igual Elon Musk acaba tomando por aí unha pastilla, pero por ahora non a temos, non? Entón, que temos que facer? Sendo conscientes desa situación, a actividade física frena ese proceso, fai que sexa máis lento. E realmente ter unha boa función física é o que nos fai vivir mellor, porque somos moito máis autónomos, temos máis capacidade para facer cousas sin axuda, e polo tanto, para prever esa perda de función física,
que se comeza a dar de forma máis acusada a partir dos 65 anos, pois sería tamén unha cousa positiva a actividade física. E prevén problemas de osteoporose, que isto é moi importante para as persoas maiores, que os osos comecen a deteriorarse e que nos acabe dando tamén problemas de saúde. Entre paréntesis, estou falando sempre de persoas maiores de 65 anos, pero unha boísima noticia. Os 70 anos son os novos 50 anos. Si pensamos nas condicións de vida dunha persoa de 70 anos, hoxe, e pensamos en como vivía unha persoa de 70 anos fai 30 anos, a situación vital, persoal, física, psicolóxica é infinitamente mellor. Moito que agradecerlle ao sistema sanitario e aos seus profesionais, por outra parte. Pero non nos vexamos maiores. Porque unha persoa que hoxe en día ten 80 anos e dirá, mi madriña, son super maior, tampouco eres tan maior realmente, porque a condición vital dunha persoa de 80 anos hoxe, sinceramente, é xeralmente de moita máis vitalidade e de moita mellor condición física que a que tivo a súa nai con 80 anos. Por lo tanto, miradevos ao espello con optimismo, independentemente da idade que teñades, porque queda moito por vivir e a actividade física tamén nos vai a axudar nese sentido. E xa para ir rematando, e sonou un ao final, xa para ir rematando, a idea que decía ao comezo, despois vou dar aí uns datos que me parecen curiosos, e xa remato, pero, idea, falábamos isto de 150 a 300 minutos, verdade? É un pouco a referencia que vostedes que quedar, 150 a 300 minutos á semana. Eso sí, depende da intensidade. Si vou a intensidade máis alta, baixemos. A intensidade alta sería máis ben 75 minutos a 150. Si non, estamos forzando o corpo, vale? Entón, se vamos a exercicios de actividade ou de intensidade máis alta, nun día igual non temos que facer 45 minutos, con facer 20 igual xa é suficiente. Por lo tanto, miramos tamén esa idea da intensidade. Non se trata ahora de que acabemos todos facendo exercicios por riba das nosas posibilidades, que a nós nos fagan sentir ben. Recomendacións. Importancia do contexto. Moi importante o contexto. Ahora hai de sair todos daqui e chegar a casa, pois debería facer algo de actividade física porque eso é bo, tal. Pero mañá, ademais creo que ven un tempo así medio irregular, xa igual nos vai apetecer un pouco menos. Importancia do contexto. Primeiro, non queremos que sexa aburrido. Queremos pasalo ben, facendo actividade física. Por lo tanto, se algo nos aburre, me busco outra cousa. Non pasa nada. Non a todo o mundo nos ten que gustar o mesmo. Segundo, a actividade física tamén é un importante espazo de socialización. Típica recomendación, sal camiñar. Mellor sair camiñar con xente que non sair camiñar só ou só. Porque nos vai a dar xa, eu quedei con fulanito, non me apetece, pero veña, e que? Uns polos outros van tirando e todo o mundo practica máis deporte. E na miña experiencia persoal isto é total e absoluto. A min gustame moito correr e xeralmente gustame moito correr só. Levo música, estou aí ao meu aire, pero é certo que ter un grupo co que sais correr é maravilloso. Porque ese día que non queres, a música non é suficiente, pero ter 3 persoas cos que xa te comprometeches, si che vai dar unha motivación. Entón, socializar no deporte tamén é unha moi boa noticia e unha boa idea. E, se non me apetece, non pasa nada por non facer deporte ese día, só faltaría, pero sempre pensade como vos sentides despois de facer deporte. Xeralmente, a ducha posterior a facer deporte durante o tempo que fora, sempre senta ben e sempre te sintes moi ben contigo mesmo. Pois aproveitemos esa sensación de que, nos gusta facer deporte, cando remata sempre nos sentimos moi ben con nós mesmos. Pois pensade nesa sensación, porque sempre é positiva. Unha vez máis, non teño ganas, non fago, tampouco pasa nada, non é obligatorio, non temos que ticar que non é un traballo. E xa para rematar, prometidísimo que xa para rematar, algúns datos que me parecían curiosos, isto máis como curiosidade, e vou nos pasar rápido. O INE, o Instituto Nacional de Estadística, fai enquisas sobre a situación da actividade física nas persoas españolas, non? E pregunta polo sedentarismo, e identifican o sedentarismo como esas persoas que din que non fai ningún tipo de actividade física, ningún minuto, digamos. É dicir, ser sedentario
é difícil ser sedentario, porque malo será que un día non saias camiñar ou malo será que algún día non fagas alguna cousa, non? Identifica esa idea de sedentarismo como non facer ningunha actividade. Ideas importantes. Primeiro, as persoas maiores son moito máis sedentarias que as persoas de menor idade. As persoas de 65 anos hai como un 40% que é sedentaria e é a cifra máis elevada que atopa o INE con moita diferencia. Entón, aproveitando o espazo no que estamos aquí, facede deporte. Porque cando levantabades a man, estabades un pouquiño mellor que o que nos di o IGE, pero máis ou menos estabades aí. E queremos conseguir que ese 40% de persoas sedentarias fagan algo de actividade física porque vai a ser bo para a súa saúde. Segunda, e esta encántame, sedentarismo e riqueza. As persoas máis ricas son as que máis deporte practican. E as persoas de menos recursos son as que menos deporte fan. Probablemente porque teñen traballos máis longos, máis cansados e menos rutinas deportivas e menos rutinas de actividade física, o que fai que ao final a xente máis pobre viva peor, que é un dato que me fastidia moito, porque se viviéramos nunha sociedade máis igualitaria, pois todos faríamos máis ou menos o mesmo. Sin embargo, por cada persoa rica que non fai deporte, hai 2 persoas pobres que non fan deporte. Non é xusto. Entón, independentemente da miña situación vital, persoal, é positivo ter actividade física. Curiosamente, iso tamén aparece polo nivel de estudos. As persoas con máis nivel de estudo fan máis actividade física, como que nese proceso de aprendizaxe no sistema educativo parece que se fomenta, ¿no? Que hai que facer actividade física, que é bo e demais. E entón, as persoas que teñen menor nivel educativo suelen facer menos deporte. Outra mala noticia e outra vez algo injusto. Entón, independentemente do meu nivel educativo, fagamos deporte porque ti podes ser o reitor da universidade ou podes ter un traballo onde eran necesarios poucos estudios, pero os corpos son iguais. Entón, tanto un como o outro necesitan actividade física para estar máis sanos. E este dato tamén me parece interesante. Entre rural e urbano non hai moitas diferencias, pero tamén hai diferencias. E hai máis sedentarismo nas zonas máis rurais. Non moito máis, pero si se ve unha diferencia. Polo tanto, aproveitando que estou aquí en Outes, digamos os de Santiago, que tamén facemos deporte e que a actividade física tamén é positiva, ao mesmo nivel que pode ser nunha cidade máis grande. Estos conste que son datos para España, non para Galicia. Habría moito que rascar despois, non? Pero tamén me chama esa idea e probablemente, novamente, para rematar, recoñecendo o labor a xente que na Serra e en Outes realmente levan a cabo actividades deportivas e que en zonas menos densamente poboadas, concello grande, con pouca poboación e bastante dispersa, tamén é máis difícil organizar un equipo de fútbol, un de baloncesto, actividades de atletismo, o que sexa, tamén é máis complicado. E realmente ten mérito a xente que se dedica a eso en zonas menos densamente poboadas, máis dispersas. E nese sentido, todo o que se contribúa nesa dirección, por parte do concello, por parte dos clubs e o que sexa, vai ser sempre positivo. E nada, con isto xa remato, simplemente unha pequena reflexión. Aínda que a charla se chama Deporte e Saúde, realmente o importante é dicir que o deporte é saúde e que canta máis actividade física fagamos vai ser mellor para a nosa saúde e para que vivamos mellor e máis felices, que ao final é o que buscamos. Así que pola miña banda nada máis e agora quedo a vosa disposición para todas as preguntas que consideredes. Bartolo tiña unha filla que lle chamaba Leonore. Un día estaba sentada cosendo no corredore. O corredor xa de vello tiña abertura no piso. Se da baixo se miraba, víase o paraíso. Aquí mirou cara arriba, cos olliños contemplaba as perriñas da rapaza nunha mesilla
miña sentada, da pesas pernas Leonore, que se non me jaño vexo por debaixo desta mesa as orellas dun conexo. Coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, a cazado conexo, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín. Coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, a cazado conexo, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín. Coa gaita, pandeiro, guitarra e violín. Vaya todemos Xoaquín, que enche botara na cara un bochorro de auga quente pra que a vista che cansara. O Xoaquín sen mirar máis subiuse pola escaleira, todo mortiño de risa, foi pra xunta costureira. Non te enfades, Leonore, porque as pernas che mirei, xa vexo que as de gordiña, contigo me casarei. Pois en canto este solteira, ben seguro podes ter, que as orellas o conexo non llas volverás a ver. Coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, a cazado conexo, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín. Coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, a cazado conexo, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín. Coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, coa gaita, pandeiro, guitarra e violín, a cazado conexo, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín, anda sempre o Xoaquín.